Señoras, pero un paseíto. ¡Qué huevitos caseros! ¡Qué repollo! Non, grazas. Bueno, espera. Agora estamos moi ocupadas, pero dentro dun rato, quen sabe. ¡Claro! Teñen a pasta falsa para entreternos. Eles mentras, zas. Mira, imos investigar prácticas sen ter que pagalas e méritos para o noso futuro profesional. Boa Ben idea. pensado. Pero para non fastidiarnos, tiras por ali e eu irei por ali. Oh, puta merda! Pero como eran esas mulleres, que decides? Eran novas ou eran vellas? Mira, tranquiliza. Moito non te poido decir, porque iban con gafas negras e unhas gabardinas. Felisa, Felisa, eso non será outra treta das túas? Não, eu as vi. Eu já me pareceu que vinham muito parecidas para aquela outra que fazias. Mas eu não me meto na vida de ninguém. Eu sou da máxima de paz e amor. Pois a ver como tocas agora, se te roubaron un instrumento. Anota. 2 mesas e 8 cadeiras roubadas. Mario, parece que bichos o demo. Estoy aquí apuntando para investigar. Boas tardes. Xa vos arrepentiredes do papá. Menina, senhora, violência não, por favor. Violência não. Tienen unas segurinhas? Non, os bocatas onde non fillas e llevan ben, Non vendo nada. Hemos... Sempre se mete conmigo. Eu estou esperando que venha alguén para tomar un cafecillo con leite. A señora nos mudou de aquí, Damos que é verdade, Clara. Sí, sí. E o home ese tampouco estaba tocando aquí de niña pequena. Como? Vos pensades esta policía é tonto? Que me preguntou por si? Ui, ui, ui. Aquí hai gato encerrado. Pois xa sabe, señora Antonia, os seus pés. Se hai algo no que esta humilde muller poida complacela, non ten máis que pedido. E feito está. Para unha dama como vostede, todo é pouco. Carai, en vez de Antonia do Gar, parezo a duquesa María Antonieta. Pero seguide, seguide. E, por certo, moitas grazas pola propina. Só faltaría, é que non tería máis alto, que por un servizo de limpeza exquisita ben o merecía. Esto, como decir, xa está ben, mira. Es que vos non tendes nada que facer, Non tendes que ir á academia. Eso, estudiade, filliñas, estudiade, que eso será o que vos vai a levar ao éxito o día de mañá. Bueno, eso... Ese ven unha axudiña, benvida sea. Pois, vou correndo. Eu tamén, as carreiras. A ver, é que non hai que hacer como os botellís. Senón isto non baixa, A mí unha cervexa, que un botellín faixe de pouco, e máis, faime falta gasolina, Agora mesmo eu sirvo. Ademais, se te dixen que non eras ben recibida aí. Mira, muller, non te enfades. Veño subirche a miña proposta, un 1%. Que non, e máis non. Queres que cho diga bailando ou que? Pero non ves que este é unha zona de capa caída. E que eu sempre soubemos facer bons negocios. Antonia, tráenos outro par de cervexiñas. Veña, outra volta e xa te digo. Non! E que xa se sabe, hai moito ladruizo. Quero tomar un cafecín? Bueno,
penso que máis ben é cousa de albañiles. Olvidaron elas soas e marcharon sen pagar.